visto? A gripe. O domingo fun ver o Sporting Lameiro e puxenme pingando. Como a un pito. Chovía que metía medo. Pero nada, eu aguantei igual hasta o final do partido. Resultado, ao Lameiro chantaronlle 5. Eu agarrei un catarrazo criminal. Ai, estou mal, Elvira, estou mal. Eu casi que non vou ir traballar. Vas, home, vas. Podo, ya non podo, que teño unha cargación en riba. Pois tomas 2 aspirinas e listo. Que é que me fan 2 aspirinas, muller? Mira, non sei se estarei collendo algo de febre tamén, mira. Tío, que tes? É unha resaca de campeonato. Quen che mandou beber? A culpa é toda túa, Moncho. Hala, pon o pantalón e arreando a traballar. Ai, meu pai. Meu pai. Que fai un cando se molla e lle entra o frío. Mandarlle unha copiña de licor café, non? Pero cando ten tanto frío que lle entra ata os osos, unha copiña non é suficiente. Hai que irse á botella. E claro, xa se sabe, 50% de gripallada, 50% de resaca. Unha combinación terrorífica, letal. Caramba, Moncho, que asco! Perdoe, don Anselmo, é un catarriño de nada. Catarriño de nada. Iso pode ser a gripe A. Veña, limpa isto con amoníaco e despois vaite onde queiras. Pero que te curen. Gripe A. Pero como que a gripe A? Álame por Dios, filliña. Foi o que dixo o médico. Señor mío, tiene usted la gripe A. Ay, Dios mío, la gripe A. Mentira cochina. Do ambulatorio dixo que tiña un lixeiro catarro agravado polos efectos dunha intoxicación etílica. Pero eso non máis que o sabemos o médico máis eu. Pero como que non te deixaron ingresado? A que dixo? Este é peor que a Grecia, non hai camas. O andazo diz que é criminal. Criminal. Dixo o médico, repouso e cama unha semana inteira polo menos. Ai, meu pobre. Está que te deixa, que te di que este contagioso ainda vamos a armar. Ai, ten razón. Mira, vaite para a cama, que xa che levo un caldiño limpo, sí? Case mellor uns ovos con patacas e chourizo. Digo porque a gripe A tira moito pola caloría. Moi ben, xa che levo. Mellor deixame na porta, xa o collo eu. Non vai a ser que se contaxie o virus, non sabes? Toda precaución é pouca, Elvira. Toda precaución é pouca. Trouxo má tele e o DVD para o cuarto. Unha semana sen outra cousa que facer que ver todas as películas de Chuck Norris e comer ata reventar. Bon porco. O céu na terra. Elvira! Elvira! Dime, meu amor. Que hai de postre? Queres unha mazá? Logo non podían ser unhas natillas. Ai, sí, fago chas nun instantiño, meu rei. Conócese que se sente culpable por non terme querido. Pero estálle ben, por la verca. Gustaron as natillas? Non está mal. Foi chamanca canela. Oes, Moncho, mira unha cousa. E o médico non che deu medicación? Era visto. Algún cabo solto sempre queda. Sí, pero xa deixei encargada que me mandaran, sí. Pasa que son específicas e teñemo que encargar aos laboratorios. Ai, moi ben. Buscas? Da Coruña, Moncho. Veña. Vale, cuídate, a ver se atopo quen che leve isto. Pasa aí algo, Moncho? Ben logo, non sabes. Está na cama, con gripe. Eu? Chamou para facer unha encarga. É que hai que ir pola farmacia. Non, de aquí. Dime unhas varias. Coña e uns chupas variados. A ver quen lle pode levar para lá. Non se estará automedicando. Eu non che podo dicir nada. Home, disto receta non creo que teña.
Como me gustas, Chuca. Monchiño, tomaches as medicinas? Sí, neso estou. Mira, xa vai sendo a oriña de cear, non? Que tal un filete con patacas? Agora mesmiño chofado. Isto non é vida. É un bidón. Que? Non pode ir a velo ou que? Non, a gripe é moi contagiosa, andan os virus polo aire. Non, non é verdade, Non andan polo aire os virus da gripe A. Como que non? Non, dixeron a mí no colexio. Os virus da gripe A non andan polo aire, sino que andan polo tacto. Polas cousas que tocan, mamá. Sabes, Iso é importante, hai que lavalas máis e así. Entón non sei que fago eu deixándolle a bandexa na porta. Ah, pois non sei. Pois voulle entrar con el ao cuarto, Ai, Chuck Norris, se non existises había que inventarte. Tío Kevin, que non hai perigo de contagio, se... Cajeina. Matarte era pouco. Elvira, por favor, non te precipites, Isto non é o que parece. Non é o que parece. Vasme explicar o que faz fumando farias e bebendo coñá. Pensa algo, Monchiño. Unha explicación crible e satisfactoria. Que tan ignorante és das novas técnicas contra a gripe, Agora xa non se estilan as pastillas, Agora o que se leva é o tratamento de choque, o que se chama homeopatía. Tratamento de choque vou cho dar eu. Que che vou poñer a bandexa de sombreiro, mona. Que se vai facer? A felicidade non durou máis que un día, pero que día, amigos, que día. Non vos exaxero se vos digo que agora sei o que é vivir a vida a tope, a tope. Se o paraíso é así, que me leve Dios agora mesmo.